O domingo 27 a xornada de boxeo dará comezo ás 10:30 da mañá co torneo de promesas no que tomarán parte as categorías inferiores. A partir das 6 comezará a velada de boxeo con competidores de toda Galicia. En la velada competirán nuestras compañeras Clara María y Mara Montemuño, que harán sus combates, en el caso de Clara, contra una chica asturiana y en el de Mara contra una chica de Vigo, la actual campeona gallega en menos de 64, que va a tener un combate muy complicado. Y el resto de competidores de la velada serán de toda Galicia, de Vigo, Noia, Santiago, Coruña, así un poquito de todo. Y de la mañana sobre todo cogen categorías de Schoolboy, que son de 11, 12, 13, 14, Junior y Joven. Nós facemos o noso 10º combate, tanto Mara como eu. Mara, despois de 3 anos, volve a subir ao ring, que levaba tempo sin competir. E nada, agradecer a todos os patrocinadores que nos axudaron neste evento para poder realizalo. E espero vervos ali a todos. Tamén o alcalde de Ribeira animou a todos os veciños a asistir a esta xornada deportiva en recoñecemento ao gran traballo realizado pola Escola de Boxeo El Canario. E que espero que teña moita afluencia de público xa desde a mañán, onde están as categorías de os rapaces e sobre todo tamén pois a velada que comeza ás 6 da tarde. Nós temos que agradecer o esforzo que fan as asociacións, os clubs para sacar adiante o que é o deporte, en este caso tamén a Escuela El Canario, pois por todo o que ven facendo no mundo do boxeo, que sempre tuvo en Galicia, eu creo que unha importante pois presencia no ámbito nacional ou internacional, e que realmente están recuperando o que o boxeo foi fai anos e recuperando sobre todo os valores positivos que ten o boxeo. Xa se poden adquirir as entradas de xeito anticipado tanto na Escola de Boxeo El Canario como no Bar Tenerife e en Podium Sport. O prezo é de 8 euros en grada e 10 en silla.